desde que fin ao programa, cambioume algo a vida e moi alegre, todo eso. E anda que non che cambia hoxe tamén a vida, porque decías aí ben, Loli, que hoxe o noso convidado está de aniversario. Cumples cantos? 69 años. Parabéns, Manuel. Felicidades por ese 69, parabéns, parabéns Para ti, nesta data. A ver, público. Querida, moitas felicidades, moitos anos de vida. Un bico, Manuel. Un plató don compañía de Loli, Manuel, felicitándote, cantándoche o parabéns. Gracias, Loli. E Gracias. tesme que contar tamén este mes como che foi, porque eu algo xa sei, Eu algo xa sei como che foi, porque, como ben decía aí Loli antes, vos marchades do programa cunha lista de teléfonos. E vos chamades, pero as compañeras de redacción chamanvos cada día para preguntar que tal vai a cousa, confírmalo. Sí, todos os días me chaman como vais e falo cos que me deron os teléfonos e eso, e sí, todos os días. E ben, que por esa parte, oiches, xa che cambiou un poquinho a vida porque ti decías, ai, chegar a casa, estar só sin falar con ninguén. As nosas compañeras xa son as túas amigas. Sí, eso é verdad que as compañeros dime a Loli. É que eu teño que dicirche unha cousa, estouche vendo nesas pantallas que sabes que temos aquí no plató, e eu vexoche un home diferente, renovado, con outra cara. Creo que sí, Gracias a vos, sí. Non me marchou todo a timidez e eso, pero bueno, gracias ao programa me vou indo ben. Pero estás aquí e falador totalmente, eu non che noto nada, Manuel, eu teño unha curiosidade, O sorriso Manuel. que ten. Sí. Que tal, Manuel? Dime, Marcial. Hola. Ben. Digo que o que estamos vivindo hoxe con Alba, aí contigo na Alameda, en Santiago de Compostela, é a proba clara e evidente de que aquí estamos moi pendentes dos nosos convidados. Dende que veñen a este plató por primeira vez, non nos deixamos de lado, seguimos pendentes de vos. E hoxe aí estamos contigo, non? Pero hoxe é un día especial para ti. Cumpre 69 anos. Hai un ruxe por aí que parece ser que a túa vida efectivamente está cambiando. Como vas celebrar, como estás celebrando este día tan especial? Bueno. Creo que lle fastidiamos un pouco. No, este é un agasallo. Conta. Hai sorpresas, o que pasa é que ibas comer ben. Sí, porque a cousa era que tiñamos un compañeiro máis seu de ir comer o pulpo e o bacalao á feira e iso, pero a poñer o horario de vida aquí, pois cambiamos a cousa e iso, porque podes ir estou moi cear. contento de vir a bar. Porque estábamos aquí, claro. Pero iches, compañeros, tamén estábamos falando dese acompañamento que facemos dentro do programa, pero nesas charlas que as nosas compañeiras enteráronse de que a cousa aí con unha das da lista vai vento en popa. Sí. E a toda vela. Sí, eso. Como se chama? Si queres dicirnos o nome. Bueno, decide que desde que vengo ao programa, gracias a Margarita, que estamos hablando 4 ou 5 veces ao día. Que ben! E iso me cambiou moito, e todo iso, estou moi contenta con ela, e o que pasa que, bueno, a ver se desata de ir a conocer o noso programa, e iso que me gustaría... Home, nos estamos pendientes. Encantados, Manuel, de que veñas, a conocerla. Mira, Manuel, pero... a pregunta pensando que Margarita estaría contigo aí no día do teu aniversario. Pois chamoume, serían as 7 da mañá, me chamou para felicitarme e eso, pero ela... Pero non pasa nada porque é de Lugo, pero non estamos só, Pili, vente para aquí, ven. Oh, quen é Pili? E trae tamén o que lle tes, trae para aquí porque non veu cas mans valeiras. Pili, quen é Pili? Pili é unha gran amiga que nos levamos 13 anos conocendo eso. Gran apoio, non? Sí, e eso se enterou de que era o meu cumpleanos e eso, e me veu
Pili, que por certo, fixeches aí a 13-14 porque Pili non sabía que iba a salir na televisión hoxe. Sí. Pero veo preparada, Pili. Ti viñeches preparada, ti sospechabas algo? Non, non sospechaba nada. Bueno. Pasa que quería darlle unha sorpresa. Claro, mira que bonito, 69, sopla aí. Tens que pedir un desexo, Pensáchelo. Cerra os Que ollos. veña o amor. Ole! Ole! Moi ben, Manuel. Parabéns, Manuel. Unha alegría estar aquí contigo, ver que che estamos cambiando un poquichiño a vida. Manuel. E a verdade é que é unha maravilla. Eu tamén che quería facer unha pregunta, porque cando viñeches o programa, faláchesnos moito da tua infancia. Eu quería che preguntar, o neno feliz que nos dixeches que era, ti crees que agora mesmo estaría feliz do camiño que percorreches hasta aquí? Sí. E orgulloso? Bueno, feliz, orgulloso e todo, e dicir que este sitio, cando era neno de 5 anos, eso, andábamos xogando por aquí, eso, e cambiou moito, que antes se xogaba as estornelas, xogábase a todo, cando agora non se pode xogar na Alameda tanto, pero, bueno, estou moi contento, e xa dixo, non me Vas salen... emocionar. Ai, ai! Non me salen as palabras, Sí, porque... é que lle iba a decir, xa leva un anaco emocionado. Que non sabía, non enseñes marcas, que non sei o que é. Que lle vas dar? Que non se che vexe a marca, que eu isto non sabía. Isto podes sacar na televisión, tapa a marca. A ver, tampouco creo... A ver, tapa. Que é? É un regalo, é un perfume para vale. Manuel, para que se Olé. perfume con su nueva pareja. Compañeira. Ai, Margarita, cuidado que se che está preparando, Dalle aí o agasallo. Manuel va a salir de aquí cargado, porque que nós tamén Que temos bonito. Manuel, Contento, non? Compañeiro de produción. sí, Alba. Dille, Loli, dille. Sí, porque- quería decir algo a Manuel, porque Manuel cando veo aquí o programa mostrábase, bueno, abriuse de corazón, non? E chorou aquí, sentíase, pois como pouco orgulloso de si mesmo, pensaba no que dirán. Manuel, teño que dicirche unha cousa, que ti eres de Ames, e teño que dicirche que eu como veciña de Ames tamén, os veciños preguntáronme por ti e non falaron máis que maravillas de ti, Manuel. Para que sepas que todo o mundo che quere moitísimo, están moi orgullosos do paso que destes. É verdade, encántame verche como estás agora, con outra cara, ilusionado con Margarita, que era tamén tiña falta de compañía, e aí estades os dous coñecéndovos pouco a pouco, e que sepas que seguimos querendo un montón, e que tes un corazón como un mundo, Manuel, que todo o mundo che quere un montón, Manuel. Gracias Lola porque tal, porque, bueno, un Ames, comenzar dicindo, sí, que me aprecian moito, me queren moito, e eu os de Ames tamén, e iso. Pero gracias por ti, dixeme esas palabras, Loli. Grazas a ti. Gracias de corazón. Grazas a Tamén ti. estamos moi contentos contigo e, de feito, trouxémosche un pequeno agasallo para que non esquezas o teu paso polo programa, podes abrilo, ensinalo á cámara. Que eu creo que con todo o que te está pasando non o vas a olvidar igualmente. Un recordo dese día, mi xullo. Ai, non aguantou xa, as vaguas acabaron caendo. Muchas emocións, non, Manuel? Loli, gracias por todo. Grazas a ti, Gracias. Manuel. De verdade, que te mereces o mellor, desexámosche que sexas feliz, que o mereces despois desa vida dura que levastes. Son vaguas de emoción e de cariño. Desde aquí mandamos un bico un abrazo tan forte que, mira, creo que mereceu a pena non ir comer o pulpo hoxe nin o churrasco, Manuel. Ese sorriso como me gusta, Sí. Aí está o noso Manuel. Aí está, Manuel. Porque o churrasco e iso, pois, cómese calquera día e iso, pero un día doce, non, dicindo la verdade, iso, hai anos que non celebro o cumpleanos tan ben como hoxe. Como hoxe. Vou te dar unha aperta, porque me vas a facer chorar. Dalle unha aperta. E nada, quedamos ben pendentes. Mañán chamarate outra compañera e vai preguntarche que tal, Claro. Isto non queda así. Pois, ya dixo, moi contento de falar todos os días con Margarita, que
daqui, que se cada me está vendo eso, lle mando un fuerte abrazo, un beso, e que venga, que saque esa intimidez e que nos veamos pronto no programa vosso e eso. Encantaría. E despois, bueno, se me permite de darlle un saludo de parte a Nazaré e a Manuel, que sabes que a Nazaré la aprecio mucho. Que o axudou a sair adiante na cociña económica, Unha asistenta aperta social. enorme tanto del como do programa. La cociña económica, sí. Compañeiros, quedamos por aquí Gracias, porque senón sí. Manuel vai chegar a un punto no que xa non é capaz de falar máis e imos e eso reservar por aí para comer o churrasco para cenar, Veña, va. Sin el non quedas. O que sea, vamos Grazas, a tomar Manuel, e algo grazas, que Alba, Me gusta O que sea. invitar. Chao, compañeiros. Chao, ata logo, grazas, Manuel, compañeira. parabéns. Non parece o mesmo, No, é que xa lle cambiou a cara, nada máis velo, o aspecto, todo. Estou me acordando cando chegou aquí, nos sí. contou a súa vida, nos falou do mal que o pasou, que acabou na cociña económica de Santiago de Compostela. As voltas que dá a vida, foi quen de sair desa situación na que estaba, e agora é el o que está axudando a outras persoas na cociña económica. Sí, imos lle mandar E un queremos chamamento... coñecer a Margarita, Sí, efectivamente, iba a facer ese chamamento respetando, por suposto, a intimidade de Margarita e de Manuel, pero... Margarita, si nos estás vendo e te apetece, sin ninguna obriga, xa o sabes, nos estaríamos encantados de recibirvos a Manuel e a ti aquí no noso plató, tan só roubarvos un cachiño para que nos contedes pois como vos vai, e grazas ao voso exemplo tamén animar a outras persoas que estean soas como vos a que dean o paso e que vexan que isto é realidade. Para nós sería moi importante que a ti si che gustaría dar o paso de vir aquí con Manuel, pero solo si te apetece, Margarita. Aí está a mensaxe que lle queremos deixar. Mandamos un aplauso a Margarita, público, tamén, que tamén o merece. Claro que sí.